Pois xa saltan ao campo Lugo e Ourense. Estaban falando por aquí de hai que falar de todo un pouco, verdad ou non? Está por aquí Tato tamén. E xa saúdo a Madia Leo. Que tal, moi boas? Que tal, moi boas. Aquí estamos unha vez máis no segundo partido do Ourense a ver que pasa, a ver se reacciona, porque no primeiro pagou un pouco o despiste do primeiro minuto, gol, e agora ten que reaccionar, evidentemente. Ainda así, Ourense, que tivo certas ocasións, certas chances aí diante do Celta, pero perdeu 1-0, e o Lugo que empatou a 0 con Campos, así que os dous buscan o seu primeiro gol do torneo. Sí, aí estamos. O Lugo ten ese puntiño, que ao final, pues bueno, aquí evidentemente nunha liga tan curta, pois ese punto mellor vale tamén para meterse no playoff. E o Ourense, polo que falei un pouco tamén cos xogadores, pois lamentan ese comezo un pouco de despiste de minuto 1, pero bueno, tamén estamos vendo que o Celta, creo que a pregunta que nos podemos facer é quen vai ser o que poida poñer o Celta un pouco en apuros, porque de momento parece que ninguén é capaz de facelo, non? Vai de momento a outro nivel, está un escalón por riba do Celta. E aí temos pois, o sorteo de capitáns. Estamos aí o dorsal número 10, a Braixiño, do Lugo, e o porteirazo tamén do Ourense, Corne. Sí, que o ano pasado non poido estar e notas esa incorporación. E tamén no Lugo, Braixiño, precisamente, foi para min o mellor xogador do Lugo no partido inicial. Pois non sei que problema hai, anda aí falando o colexiado, está todo preparado, o ok dos porteiros, e vai efectuar o saque de medio. Mira, é a moda do Lugo. Luis Enrique chega tamén aquí incluso. Cada vez Luis Enrique chegando a máis sitios, tamén a Lalín. Tamén a Lalín, a todas partes, aquí tamén. Aí efectuou ese servizo Javi López, o capi aí do Lugo. Bueno, teñen marcado como capi, pero o capi é Braixiño, o 10. Sí, os números eu que levo a aplicación, estou volvendo un poquinho tolo porque non coinciden números con nomes, así que, bueno, a ver como podemos facer para comentar os partidos. Bueno, se alguén ten que reclamar, aquí, a Madia Levo, aquí, un servidor lavas as mans. O primeiro saque de porta para Twitter Ourense, Corne xogando aí, a línea defensiva para o dorsal número 6, para Malco avanzando metros. Aí Malco segue co balón, xogando polo medio, aí atacando moi ben o Twitter Ourense. O balón é para Rois Júnior, sí, xogando o rapaciño que non xogou de titular no primeiro partido, pero agora o Ourense aproveitando que ten un plantel moi grande, de moitos xogadores, facendo recambios para que chegue todo o mundo físicamente fortes, non? Ten casi para dous equipos, case non, para dous equipos. Ten para dous equipos, son 27 xogadores, creo, así que un poquinho máis mermado ves o banco do Lugo, non? Ollo aí o primeiro gol! Gol de Twitter Ourense, falaba Madia Levo de Rois, e Rois marca o primeiro, Rois Júnior, aí chegando o segundo pau, e o primeiro gol do torneo do Twitter Ourense no minuto e medio. Twitter Lugo 0, Twitter Ourense 1. Sí, foi unha boa internada de Moure pola dereita, que é un xogador con moita calidade, e meteu o balón ao medio, e aí chegou Rois Júnior de segunda liña, aí pasando o porteiro, metendo o gol, o sea, prácticamente na liña, non? Pois quere comeza mandando Twitter Ourense, que non puido no primeiro partido co Celta, pero sí neste segundo momento co Lugo. Camisola curiosa do Lugo, aí entre verde, morado, un poquinho rara, Fixemos enquisa nas redes de cal era a camiseta favorita, e entre esas 4 e a do Lugo, pues, a que menos votos sacou, moi atrevido, digamos, un diseño un poquinho atrevido, non? En cambio, a do Ourense a mí encántame, Sí, foi a gañadora deses 4 que aparecen na enquisa. A do Ourense realmente moi bonita, un diseño moi bonito. Pois estamos entón vivindo o partido entre a mellor camisola e a peor, e de momento gaña a mellor camisola. O balón de novo para Twitter Ourense, que quere pois abrir fenda no marcador, saca aí con moita parsimonia o Lugo, recupera Twitter Ourense, o balonazo do Lugo buscando profundidade, ten que chegar sen problemas, Corne, o balonazo de Corne, e dun lado para outro parece un partido de tenis isto de momento. Sí, nestes segundos parece que é así. Dicían os xogadores do Ourense que este partido era clave para eles, despois da derrota contra o Celta, gañar o Lugo, pasaban dentro dos números que se falla o Ourense para entrar na fase seguinte, imprescindibles os 3 puntos. Estamos a falar do subcampeón da primeira edición, Twitter Ourense, que ademais comezou o ano pasado tamén perdendo co Depor. Perdendo 4-1 de maneira estrepitosa no partido, que parecía que vai ser a tónica do resto do torneo, e despois recuperou e chegou a esa final. Aí que ven a acción de Moure, moita calidade tamén ese dorsal número 10 vermello,
pero recupera o Lugo. O balón para o dorsal número 11 para Ángel. Ángel marcha por banda. Ángel quere gañar línea de fondo. Pode poner o centro Ángel. Prefire pisala. Recuar. Aparece aí de novo un sobordo Lugo. O dorsal número 7 para o 22. Pode darse a volta. Era aí Johnny López. E que pidían? Hai falta, non? Gol anulado. Non chegou a ser anulado, hai falta. Sí, foi falta. Pitou antes de que entrara o balón dentro da rede. Así que, bueno, protesta aí tímidamente o sordo Lugo, di, daquela maneira, daquela maneira, o dorsal número 11, pero o colexiado indicou a falta, así que seguimos co 0-1 marcador. Sí, temos aí no centro de defensa de Ourense Anxiño, que no partido anterior xogou tamén no medio centro, é un xogador con altura, e realmente o ano pasado tamén foi un pouco a característica de Ourense, a característica defensiva, o físico, que a ver se este ano pois tamén é un momento, é un factor importante para o equipo. Camiño do minuto 5, dende a 1,5, gaña Twitter Ourense co gol de Roy Júnior. Co dorsal número 47. Curioso tamén o dorsal de Royce. Terá saque de banda. Aí de novo o cadro que dirixe Daniel no banco. Vai esa banda buscando aí a Moure. Unha outra vez Moure co calcaño que ven a defensa do Lugo. Pero aí vemos que cada vez que toca o dorsal número 10 de Twitter Ourense hai calidade, Sí, creo que tamén o Lugo tamén o ten claro que teñen que tapar aí a Moure. No medio tamén Lugo ten aí a Alberto e a Brais, para min son os dous xogadores de máis calidade nese centro do campo do Lugo. De novo balón en banda e de novo dorsal número 11, Ángel, que está sendo unha outra vez o que busca en banda esquerda e será saque de esquina, creo, saque de Curruncho para o Lugo, así que acción a balón parado e ocasión para o cadro lugués neste derbi do Miño. Derbi do Miño, exacto, o derbi do Miño vivido aquí en Lalín. O Lugo parece que está intentando reaccionar ese gol para tratar de igualar, así que pues, estamos vendo esas internadas pola banda esquerda como Bendis e aí pode chegar o perigo para a portería de córner. Aí vai, finalmente foi falta lateral, non foi córner, pero será acción a balón parado, ten que afastar esa portería para que non lle moleste o xogador do Lugo. Aí vai o balón colgado, o segundo pau, aí corre. Aí dubidou o córner e o balón foise a rentes do pau a piques de chegar ao empate do Lugo. Tivo sorte de que o balón non iba por dentro porque córner tragou aí esa falta. Pois aí está o saque de porta de novo para córner despois do susto tremendo. Esa xoga en curto para o sol número 18, que é o único que non teño aquí no planel. Non coñeces o nome do 18, non? Penso que debe ser Visiña, creo. Visiña. Soga Lugo, que nestes últimos minutos quere buscar o empate. Aí está Braisiño con calidade o capitán. Será banda para... O colexiado non o sabe. E o primeiro que foi a buscar o balón pois foi o que efectuou o saque. E punto. O que hai que facer é eso, coller o balón, eso é o que... Moitas veces os árbitros os que teñen que mirar son as reaccións dos xogadores e moitas veces as sabes. Sí, a reacción di máis que moitísimas cousas. Así que mellor que te lineare para ver como reacciona o rival, non? Os xogadores. Aí quería sair co balón Ansiño, perdeu o balón, o disparo, perdese por línea de fondo, será porta de novo para Twitter Ourense, pero vemos como nos últimos minutos Twitter Lugo está dando un pasiño cara adiante. Sí, está xogando nos últimos minutos no campo do Ourense, así que a maneira tamén o Lugo de pechar aí un pouco os ourensáns, a ver se consiguen empatar. O Ourense tamén ten a opción agora con Moure, con calidade, con balóns abertos ás bandas para poder marcar o segundo. E con calidade levou o balón ollo aí o man a man, outra vez Royce, parada agora do porteiro do Lugo. Que paradón, porque aí tivo Royce Júnior o segundo. Sí, tivo aí o segundo e poñerse pichichi. Realmente non hai ningún que leve esa dos goles. Tivo esa oportunidade, pero Quiroga, que é o porteiro do Lugo, pois tapou bastante portería e foi complicado. Quiroga chama a atención con CK. CK, sí, CK. CK, non sei se quere Quiroga. Nada de Q, pero CK, Quiroga, que aí fixo unha boa parada e tremendo tamén como levou o balón Moure con calidade, un poquinho de sorte tamén cos rexeitamentos, pero hai que estar aí. Sí, tamén aí, se a Moure se lle deixa en espazo, el vai levantar a cabeza, vai buscar eses pases, así que Lugo, como dicíamos antes, ten que estar moi atento se non quere que o Ourense meta o segundo. Pois aí está o saque de porta de Quiroga, buscando o centro do campo, quería baixar a Braisiño, falta clarísima, levou un golpazo tremendo Braisiño. Choque de trens aí de tres, e os de Lugo entre eles tamén levaron aí un golpe, bueno, parece que se recuperan rápido. Afortunadamente poden seguir sen ningún tipo de problema. No minuto 8 de partido, 0-1 gaña Twitter Ourense, o subcampeón da edición pasada.
de momento, pois acadando unha vitoria pois fundamental para pasar de ronda. Sí, para por lo menos asegurarse non quedar nos dos últimos postos, que son os que quedan eliminados na primeira fase, poder entrar no playoff. Así a competición así, primeiro e segundo pasan directamente ás semifinais, de terceiro a sexto xogan por eses dous postos máis para entrar en semifinais. Así que aquí a clave non quedar sétimo ou octavo. Ollo aí, que mágoa, porque o control foi malo, horrible do xogador do Lugo, penso que era outro vez Ángel, porque o balón fora moi bo, buscando aí as costas da defensa de Twitter Ourense, o control non foi bo porque plantábase prácticamente só, incluso tiña un xogador para empurrala. Sí, están atacando todo por esa banda esquerda, por onde está chegando o perigo do Lugo, Ourense ten que estar aí pendente. Realmente agora ese balón podía dobrarse, facer case a pasa da morte, e podía chegar a un centrocampista para rematar, así que o Lugo está buscando as súas opcións, non está tendo moita sorte, pero tampouco se está rendendo. Que ben o fixo hoy Saúl Piñón xogando para Ángel co calcaño, que boa xogada do Lugo en ataque, aí eu penso que liaronse un pouquiño. Sí, sobrou ese balón quizás Alberto, que é un xogador que é capaz de darse a volta, de xirarse, que nestes partidos é moi importante, ten esa paciencia de dar a volta e buscar a mellor opción. Alberto Fres, aí a acción, levou un golpazo tremendo, foi Gil, pódese recuperar. E o balón que ten que aparecer Quiroga. Segunda acción para Roy Junior. Roy Junior controlando na frontal da área, abrindo o campo, que bo controla aí de Moure. Moure pode poñer o centro, pon o centro Moure, ten que chegar a defensa do Lugo de novo. Moure demostrando técnica, calidade, sabendo centrar. Para mí, de momento, o mellor xogador do Ourense nos dous partidos, tanto neste como no anterior contra o Celta. Por eso leva o 10 tamén, non? Claro, o 10, balóns o 10. Non sei da calquera, o 10 hai que pelexar para conseguir a camiseta número 10, non? Pois será saque de Curruncho para Twitter Ourense. E caralí vai Ortiz para poñer o balón dende o recuncho dereito. Xa está por aquí detrás Antón Vieites. Antón, unha valoración de momento do torneo. Está o plan como queremos. Está o plan como queremos, é dicir, non gañando. Exacto. Vamos a pasar empatando. Logo daremos a sorpresa. Pois aí están as valoracións de Antón Vieites do Compos. Vai o saque Curruncho, primeiro vai haber trocos ou que vai haber? Balón. Que, claro, sen balón é difícil. Sen balón é complicado. Igual sen balón gaña o Compos. A ver, un balón, a ver se aparece un balón por aí por Lalín. Aí está, mira, na esquina, aí vai córnea por el. Agora no minuto 10, como fixo no primeiro partido Ourense, vai cambiar todo o equipo prácticamente. Vai a sacar proveito a ese número grande de xogadores co que chegou o Larín, así que sabemos preparados aquí, non sei cantos xogadores, pero creo que se non son os 11, prácticamente todos, prácticamente todos, debe ser un cambio total. E a ver como entran tamén, porque ao final, se entras así, hai que entrar concentrados. Aí vai o saque de Curruncho, vai efectuar Ortiz no recuncho dereito, e a ver se se pon en marcha, porque de momento levamos prácticamente 2 minutos sen xogo e sen balón. Aí está o balón na frontal da área, parou Quiroga. Están preparados aí todos os trocos de Twitter Ourense. Sacará Moure. Sí, sacará Moure. Pois está sendo a estrela do equipo. Quizá é esa o que queda, porque como non están aquí os 11. O que pasa é que estou vendo que o cambio que o fagan ben, porque se aproveita o momento do cambio, que se fai casi como partido un movimento, como cambian a todo, vai quedar o campo baleiro, así que anden atentos. Tiñan que aproveitar ese momento no que non había balón, pero tiñan un córner a favor, claro, era difícil. O balón en profundidade vai ser ese problema para Quiroga. No minuto 11 para 12, Lugo 0, Ourense 1. Co gol de Roy Junior. Avanzando metros o Lugo, con esa camisola curiosa, entre morada, verde, un poquinho aí de todo, pantalón negro. Quere sair co balón controlado Diego Mejuto. Mejuto na banda, quere atacar aí de novo o Lugo, ten que recuar para Mejuto. Boa defensa de Roy Junior. E volta a comezar para o Lugo. Por medio dos seus centrais, pisando o balón, aí Comuñas. Comuñas busca a diagonal para o número 22. Podía estar en fora de xogo, pero chega moi atento Corne. Está Roy Junior dando todo, seguramente vai ser un dos cambiados, porque está presionando adiante, tapando a saída do Lugo, complicándoles un poquinho a vida, por o que dicíamos antes, aproveitando que ten no banco xogadores para sustituir. Aí recuperaba de novo Johnny López, balón para Moure, dicir para Twitter Ourense. Moure quería peneirar un balón, pero chega de novo Comuñas para Mejuto. Mejuto avanzando metros entre líneas, que ven para Braisinho, que golazo, gol, golazo de Twitter Lugo, aparece Bodez, balón peneirado, aparece Braisinho, que ve adiantado a Corne, e aí, por riba, a vaselina perfecta.
Dicíamos, o Braixiño quizás o xogador con máis calidade que ten o Lugo, eso dicíamos antes, e para min o mellor gol de momento do torneo con moita diferenza, porque hai que ter esa vista e esa habilidade para colocala xusto onde a meteu. Pois chegou o empate de Twitter Lugo, mazazo para Twitter Ourense que vía como, de momento, gañaba no marcador dende o minuto e medio, pero chegou este empate no 13 deste partido. Lembremos que temos 20 minutos, cada vez resta menos, aí veñen todos os trocos de Twitter Ourense, non sei se ao final vai un pouco a medias, non? Aí enfadouse un xogador do Lugo, non quería ser cambiado. Ou non ensaiou o partido que contaba, non? Pero bueno, o Lugo agora con este gol pode ser un punto máis, xa ten o punto do primeiro partido, o que ten máis problemas o Ourense, que só leva este punto, non? E que trae de novo balón parado no córner, vai de novo Ortiz. Ao final os trocos foron máis ou menos a metade, entraron 4 ou 5 xogadores. Non sei se o gol trastocou un pouco os plans do adestrador. Non sei se a mellor quizás cambiou un pouco a idea de manter algún xogador que estaba xogando ben, pero bueno, hai bastantes novidades tamén aí no campo. Aí buscaba Roy Junior o balón, tampouco atina Moure, o pelotazo do Twitter Lugo, a ver quen vai o balón. Johnny López, que quere controlar o balón, recupera Twitter Ourense, aí a loita tremenda e falta, penso que a Prolsi de Twitter Ourense, que quería efectuar rápidamente Moure, meteuse un xogador do Lugo, e aí terá que calmar de novo o ataque Twitter Ourense, que ten que repoñerse deste empate de Braixiño. Sí, porque o punto non lle vale de moito, teñen que pensar en gañar realmente. Así que imos ver agora si nesta falta que saca Ansiño se Ourense é capaz de levar perigo. Aí vai Ansiño, buscaba o segundo pau, ven a defensa do Lugo, e ollo coa contra, ten que chegar aí a defensa de Twitter Ourense por medio de Anso, que recúa para o seu porteiro. Aí Corne, facendo pois un amago. Aí está, para donde Corne, despois do erro tremendo, porque fiouse na saída e a pique se estivo de chegar o 1-2 de Twitter Lugo. Falastes antes de Unai Simón e fixo un pouco unha simonada, fixo. Tal cual, Moure quería irse co balón, recupera Twitter Lugo. Aí o balón en profundidade. Era o dorsal número 31 de Gamarrazo. E sen problemas chega Quiroga. Que pensas que pode pasar nestes últimos minutos? Quedan menos de 5 xa. E que, bueno, vexo que, por exemplo, Royce, que o dianteiro 9, agora está moi esgotado, xa físicamente. Sorpréndeme que non este cambiado. Ataca aí Twitter Lugo, podía ser falta, perdeu o balón por liña de fondo, será porta para Twitter Ourense. Intentaba aí a loita Johnny López. Será porta para Corne. Pouco máis de 4 minutos, empate no marcador despois de que Twitter Ourense perdese o primeiro partido e que Twitter Lugo empatase co compos a ceros. Balón a medular, vai só Gamarrazo, fai o caneo, ben, quería xogar para Moure, anticipa o Lugo. Está o dorsal número 11, Ángel, que volveu a entrar no campo. Fora o que fora sustituído, enfadouse, e igual o Estrado dixe, pois veña, se te enfadas outras para dentro. Con ese nervio tens que entrar dentro, válenos dentro, non fora, non? Claro. Ataca o Lugo, ollo, balón en profundidade, non hai fora de xogo, controla o 27, aí está, para donde Corne, que salvou aí de novo 2-1. Sí, aí Corne non se venceu pronto, mantivo aí a portería, tapou ben e foi complicado, non? Agora quenda para Twitter Ourense, controla Malco para Moure, Moure quere buscar o pase para o dorsal número 13, pedían fora de xogo, non o indica, aí está Seguín, indicou uno, para min era claro. Sí, aquí é difícil de ver, pero podía ser fora de xogo. Así o pitou o árbitro rapidamente. Será de novo balón para Twitter Lugo no 17 de partido 1-1 no derbi do Miño nesta Galiza Twitter Cup na segunda edición, despois de que na primeira gañase Twitter Celta, que é outra vez favorito. Sí, co que vimos de momento esta mañá, pois aínda parece máis favorito neste torneo que no ano pasado, así que imos ver que pasa, pero o Celta ten un equipo moi completo. Aí Ansiño, que recúa para o seu porteiro, pitou falta. Cada vez resta menos, 2 minutos e medio. Crees que haberá gol ou non? Penso que non, creo que está máis cómodo agora o Lugo nos últimos minutos que Ourense. Ourense perdeu un pouco esa capacidade de xerar fútbol por medio de Moure, non está chegando con claridade a portería de Quiroga. E aí tamén vemos aí tamén. Gamarrazo non está contento. Non, e o campo do Lalín está sufrindo tamén o enfado da xente, non? Pois aí pagou no balado do Anso Cortizo, tranquilo Lalín, que está todo en orden. Está todo en orden. Aí vai o disparo, gol!
gol de Twitter Lugo, gol de Ángel que xa o buscara na primeira metade, bueno, na primeira metade, no primeiro tercio do partido, e agora atopou uno despois de pasar polo banco. E despois dese enfado, dicías ti que tiña que estar no campo, e aí está, o gol. Dade a razón o míster se foi esa decisión, e dicíamos que o Lugo estaba xogando mellor estes minutos, que parecía que estaba máis cerca do gol que Ourense, así que a reacción do Lugo hai que recoñecerla, porque despois de poñerse 0-1 perdendo, pois saiu a xogar o partido e a remontar. E Ourense todo o contrario. E apareceu o mal do comentarista. Creías que non ia haber gol e tardaches menos dun minuto. O mal do comentarista non podía faltar tampouco o Senlalín. Pois imos entrar no derradeiro minuto de partido. Remontou o Lugo, Twitter Lugo 2, Twitter Ourense 1. E os enfados da xente do cadro vermello, que se asoga na banda, vaya desesperada buscando empate, pero de momento serían 2 derrotas para Twitter Ourense, o subcampeón da primeira edición. Sí, non? Sí, vale. O subcampeón. Aí está o balón colgado, ten que aparecer a defensa do Lugo que quere montar a última contra do partido. Vai a carreira. Aí o dorsal número 27, outra vez a carreira. E pode ingresar na área, busca a línea de fondo, quere buscar o pase, vai a buscar o pase da morte, aparece córner e agora pode ter a última Twitter Ourense. Roy Junior baixando a defensa para sacar o balón. Medio minuto, quedalle pouco partido. Controla o Twitter Ourense, balón para Moure, non controla, e chega de novo a defensa de Twitter Lugo por medio de Javi López, será banda, haberá tempo para unha última ou non? E realmente encanto o partido deixou de pasar polos pés de Moure, Ourense baixou moitísimo o que é o perigo, esa sensación de meter un pouco de medo o Lugo. Si Moure volve a recoller ese balón, quizás sí, pero xa que si non queda tempo. Ataca de novo Lugo, que vai ter aínda por riba a última acción do partido co marcador a favor. O dorsal número 27 controlando todos os balóns aí, quere gañar línea de fondo, gañar o córner, pedía falta, indica falta e aí vai morrer o partido. Vai morrer o partido aí, o Lugo demostrou con 3-4 xogadores que fixeron moi bo partido no medio, Ibraisiño, Mejuto, Alberto, Ángel, prácticamente eses 4 decidiron o partido realmente. E vai ter a última falta lateral, prácticamente no recuncho esquerdo do ataque do Lugo, que vai levar estes 3 puntos e sumar 4 no seu casilleiro despois do empate diante do Compos. Mira, teño por aquí os do Compos, non foi tan malo o empate co Lugo ou que? Bueno, bon punto. Son correosos, son moi correosos. Pues aí están as verbas curtiñas de Dani Cabo, pero atinadas. Ataca o Lugo, vai a ter a última, pode probar o disparo, dorsal número 21, proba o disparo, gol! Gol do Lugo, marca o dorsal número 21, Ruiz. Aí coas súas gafas probou o disparo dende moi lonxe. Atreveuse, había que tirar, ninguén entrou tampouco, así que, bueno, buscou aí a esquina del córner, e o córner non foi capaz de ver o balón realmente. E así penso que imos chegar ao final, non, aínda non. Imos, bueno, supoño que o engadido por esa non tiñamos balón antes, supoño que engadirá 1 ou 2 minutiños e listo. Sí, pero o partido xa está resolto con ese 3-1 e non hai moito máis que contar realmente. Pois vai efectuar o saque de medio Roy Junior para Twitter Ourense, morrerá o partido. Aínda non, Moure proba aí o disparo a desesperada dentro do centro do campo. Vaise perder por línea de fondo. E non sei a cagar do colexiado pitar o final. Non entendo moi ben, a verdade é que xa pasou o tempo, o partido xa está resolto. Ourense ten que pensar agora a ver como fai para meterse na seguinte fase, porque agora sí que ten que gañar, gañar ou gañar. Agora xa ten que gañar, non queda máis remedio que gañar. E está complicado tamén, claro. É o primeiro equipo que xa se descolga un pouquiño do resto. Vai o saque de porte de Twitter Lugo, xa sobrepasando prácticamente 2 minutos dos 20 oficiais do partido. Twitter Lugo, que foi quen de remontar o partido, gaña 3-1 a Twitter Ourense neste que lle chamamos derbi do Miño. Xogando de novo o cadro vermello. Non pita o final de momento o árbitro Gil controlando o balón, quere buscar aí a saída por banda, recupera de novo Lugo. De novo Twitter Ourense montando a última xogada de ataque, será falta a prol de Twitter Ourense. Está preparado por aí Twitter Pontevedra para efectuar tamén para o seu segundo partido. Parece un engadido mundial, que non acaba nunca o partido. Buscando a última Moure, levo dicindo que a última 3 minutos, pero non sei cando vai ser a última.
Moure para a frontal da área, aparece o dorsal número 18, segue abrindo terreo de xogo, pode probar o disparo aí a muralla, nunca mellor dito, do Lugo, que vai buscar eso, fora de xogo, aí fora de xogo. Aí fora de xogo, e agora sí penso que indica o final, gañou Twitter Lugo, que remontou o gol inicial de Twitter Ourense, Twitter Lugo 3, Twitter Ourense 1.